Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Como cada día de Xunta de Goberno, agradecemos a vosa presencia nesta rolda de prensa na que xa vos paso a informar de que hoxe aprobamos un investimento de 2,65 millóns de euros para seguir mellorando a mobilidade na nosa provincia a través de diferentes actuacións e contratos. En primeiro lugar, aprobamos a adxudicación das obras que completarán o desdobramento e a humanización da avenida Infante Elena por un importe que ascende a 1,3 millóns de euros. Con esta segunda fase das obras que afectan o tramo que vai dende a Glorieta Garaballa de Arriba a de Benigno Rivera, dende a Deputación de Lugo, vamos a dar continuidade ao proxecto que xa acometemos nunha primeira fase, cun investimento de máis de 1 millón de euros no treito que discorre entre o enlace da avenida Infante Elena coa Ronda Norte e a Glorieta Paulo Fabio Máximo. A Deputación financia íntegramente estes traballos da segunda fase, dos que resultou adxudicataria a empresa Ovisa Pavimentos e Obras SLU. Na primeira fase da renovación da Infante Elena, que xa leva algo máis de 2 anos en servizo, pois tivo un moi bo resultado, está moi ben valorada polos veciños e veciñas e foi unha actuación acorde coa entidade desta avenida, que é a principal vía de entrada e saída da cidade de Lugo pola parte norte. E, ademais, concentra unha gran actividade comercial que comunica co polígono industrial do Ceao e que actúa como distribuidora de tráfico pola cidade. Esta segunda fase das obras para o desdobramento e a humanización da avenida Infanta Elena, que a Deputación de Lugo vende a adxudicar hoxe na Xunta de Goberno, van a ter un prazo de execución total de 8 meses unha vez que se teñan iniciado os traballos. O treito da Glorieta da Garaballa a de Benigno Rivera vai a contar con 2 marxes de calzada dun ancho de 10,25 metros cada unha, distribuídas en 3 carrís de circulación en cada un dos sentidos. Ademais, a marxe dereita vaise dotar dun carril bici cun ancho de 3 metros e no caso das beirarrúas van a ter 4,05 metros de ancho a ambos lados, con árbores, iluminación, bancos e papeleiras. Estes traballos que se van a acometer tamén inclúen a renovación dos servizos de abastecemento, saneamento e alumeado público, tendo en conta a situación actual e as demandas futuras que poida ter esta contorna, como pode ser o desenvolvemento de solos urbanos ou urbanizables. Así que unha obra que, en canto de comenzo, en 8 meses, estará prestando servizo para os veciños e veciñas da cidade de Lugo, pero tamén para todos aqueles que vimos dende a provincia ou dende outros lugares e temos que acceder por esa vía á cidade. E seguimos falando en materia de mobilidade, porque tamén na Xunta de Goberno de hoxe continuamos licitando obras do primeiro paquete de actuacións do Plan de melloras nas estradas provinciais. Esta é unha medida que anunciou este mesmo mes o presidente e que servirá para acometer máis de 80 proxectos na rede de vías de titularidade provincial cos que se van a mellorar 280 kilómetros por un importe de 12 millóns. Como sabedes, o compromiso era iniciar xa o proceso de contratación destas obras para poder executalas no próximo ano. En ese sentido, hoxe mesmo xa aprobamos licitar os traballos para acondicionar un tramo de preto de 12 kilómetros da LUP 2405, que é a estrada que conecta Guntín e Pardellas, en Friol, por Entrambas Augas e San Román. Neste caso, a Deputación vai a investir máis de 270.000 euros para un proxecto que afectará o tramo que vai dende o inicio de estrada ao punto kilométrico 11.972, polo tanto, case 12 kilómetros, e consistirá na reapertura das cunetas, na pavimentación do firme e na sinalización. Esta é unha actuación moi importante para ambos concellos, porque vén de completar as obras que xa fixemos este outono nesa mesma estrada entre os puntos kilométricos 13,9 e 14,7, con un investimento de 26.000 euros. Esta estrada é a que dá servizo a rutas de sendeirismo de gran interés, como pode ser a de San Román da Retorta, e por este motivo é o que incrementa o seu valor, non só como vía de comunicación, senón tamén como acceso a recursos turísticos e naturais desta zona. E tamén hoxe, na Xunta de Goberno, sacamos adiante 3 contratos que teñen que ver coa mobilidade.
Por unha parte, aprobamos a contratación da suministración de emulsión asfáltica para o parque móvil da Deputación, un orzamento de licitación que ascende a 756.250 euros e con un prazo de duración para este contrato de 6 meses susceptibles dunha prórroga semestral, é dicir, por outros 6 meses máis. E axudicamos tamén, en segundo lugar, a contratación da suministración dun semirremolque tipo góndola, tamén para o parque móvil, por un total de 75.777,46 euros e un prazo de entrega que é de un día dende que se formalice o contrato. En terceiro lugar, adxudicamos a contratación da suministración de fundentes, de sal xema neste caso, para o mantemento da viabilidade invernal na rede viaria da Deputación e que se vai a servir entre os anos 2025 e 2027. Neste caso, a empresa adxudicataria Ibérica de Sales Sociedade Anónima e o importe da adxudicación é de case 250.000 euros, tendo en conta que o contrato é de 2 anos prorrogables por un máis. Deixando a un lado a mobilidade, con todos estes asuntos aprobados que lles acabo de relacionar, seguimos en materia de contratacións. Aprobamos hoxe licitar a contratación das pólizas dos seguros da responsabilidade profesional, seguro de accidentes de gando cabalar e o seguro integral da frota de embarcacións da Deputación Provincial. O orzamento base de licitación son case 180.000 euros e a duración é por un ano con posibilidade de prorrogala en 3 anualidades en que o máximo pode exceder o total dos 4 anos. As pólizas entran en vigor o día 1 de abril do ano que ven, do 2025. E cambiando agora sí de asunto, aprobamos un convenio para colaborar, neste caso, co Concello de Negueira de Muñiz, para cooperar na mellora do vial que conecta o núcleo urbano co lugar de Seira. A Deputación vai achegar, neste caso, máis de 105.000 euros e o Concello 6.000 para chegar a un importe que superará os 111.079 euros. Trátase dunha actuación importante porque esta vía transcorre paralela ao río Navia e dá servicio á área recreativa da Veiga. É empregada pola veciñanza da contorna para facer rutas de sendeirismo e tamén en bicicleta. E, por último, remato e anúnciovos que, dende a Deputación de Lugo, conseguimos captar 750.000 euros no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno de España para poder ofrecer formación en competencias dixitais aos veciños e veciñas desta provincia. Trátase do proxecto Reto Rural Dixital, financiado con fondos da Unión Europea, que pretende garantir a inclusión dixital, disminuir a brecha dixital, asegurar a adquisición de competencias dixitais básicas para o conxunto da cidadanía e garantir que as zonas en risco de despoboamento poidan aumentar a súa capacidade dixital. En concreto, neste proxecto que imos a desenvolver na institución provincial, baixo nome e para digitalizarse Lugo, inclúense unha serie de accións formativas directamente relacionadas coas necesidades tecnolóxicas da nosa sociedade, da sociedade actual, e que van dirixidas á adquisición de coñecementos vinculadas ás TICs. Con este proxecto, o conxunto da veciñanza desta provincia poderá aprender cuestións relacionadas coa búsqueda de emprego ou o emprendemento e, ademais, tamén haberá formacións de especial interese para pais e nais, como, por exemplo, os riscos de Internet para os seus fillos ou a dependencia dos dispositivos móviles. Dirixido tamén á poboación máis nova, temos previsto cursos de ofimática e informática básica, ciberseguridade ou redes sociais, e tamén para os máis maiores desta provincia que poderán aprender sobre o uso do móvil, sobre a navegación en Google ou a banca electrónica ou outras ferramentas de comunicación, como poden ser WhatsApp ou Telegram. Na Deputación de Lugo somos plenamente conscientes da necesidade de facer fronte á brecha dixital que existe no territorio, porque estamos convencidos, creemos que a tecnoloxía non debe de ser unha barreira, senón unha ferramenta que facilite a nosa vida diaria. Sabemos que as novas tecnoloxías traen consigo moitas oportunidades e, ademais, son unha gran aliada á hora
de crear emprego e impulsar os pequenos e medianos comercios, unha cuestión que está directamente relacionada coa loita contra o despoboamento e tamén coa fixación da poboación no noso rural. E gracias a esta iniciativa, os veciños e veciñas da provincia poderán coñecer competencias básicas que lles permitan desenvolverse cómodamente no entorno digital, que é algo que evoluciona día a día e, ademais, a gran velocidade. Estes 750.000 euros que lles acabo de anunciar, destinados ao conxunto da poboación da provincia de Lugo para mellorar as súas capacidades tecnolóxicas, súmanse aos máis de 18 millóns de euros que xa captamos da Unión Europea durante o ano 2019, que nos permiten poñer en marcha proxectos como este ou iniciativas coas que traballamos na modernización e na digitalización dos concellos da provincia. O Xeopadrón, que asinamos recentemente, o programa Impulsa TIC, son só dous dos moitos proxectos aos que podemos facer referencia neste eido. En esta liña de traballo, a Deputación é unha das institucións provinciais de toda España que máis fondos recibiu xunto con outras como Barcelona, Sevilla ou Valencia. En concreto, para desenvolver este programa, somos a Administración Pública que xunto á Deputación Provincial de Segovia recibiu a maior cuantía, 750.000 euros. E a maiores, quero darlles alguna información para que vostedes teñan tamén coñecemento dela. Trátase dunha decisión importante que se tomou nesta Xunta de Goberno recén celebrada e a aprobación dun convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e as Deputacións provinciais para o financiamento dos grupos de emerxencia municipais, dos GES, durante os anos 2025, 2026 e 2027. Este convenio representa, sen dúbida, un compromiso sólido para garantir o funcionamento e a eficacia destes grupos, que realizan unha labor fundamental na xestión de emerxencias e na protección da cidadanía. Por parte da Deputación de Lugo, tal e como se recolle neste convenio, achegaránse 640.000 euros que están destinados aos GES que temos nesta provincia. E os concellos, no seu conxunto, tal e como se recolle no mesmo convenio, achegarán un total de 120.000 euros. O convenio entrará en vigor o día 1 de xaneiro do 2025 e vai estar vixente ata finais do 2027, ofrecendo así unha planificación estable, recursos adecuados para reforzar a capacidade de resposta ante situacións de emerxencia en todo o territorio, tamén para que os concellos podan facer a súa planificación económica con maior previsión. E con este acordo seguimos traballando para fortalecer a coordinación entre as diferentes administracións públicas e mellorar os servizos aos que teñen dereito os nosos veciños e veciñas, especialmente en momentos de dificultade, como adoitan ser cando se precisa da actuación dun GES. Así que, pola miña parte, con esta información, pois nada máis, simplemente desexarvos a todos un bo Nadal, que disfrutedes destas festas e que o ano que ven veña cargado de saúde, que é o máis importante, sen dúbida. Moitas gracias.